Moi boa xentiña, benvidos unha semana máis ao playlist de Canedo Rock para Badal Novas. Os coruñeses Mar de Fondo presentaron o seu novo traballo, 38 pasos, na Sala Garufa, na cidade herculina, o pasado 6 de novembro. Un gran concerto que ademais contou cunha intérprete en lengua de signos no escenario. Rock inclusivo, cun gran directo, como podedes ver nunha das interpretacións desa noite, en La Profundidad. ¡Nos vamos! ¡Llega el final! ¡La hora de marcharse! ¡De entrar en las profundidades del Mar de Fondo! ¡Ustedes son nuestra tierra firme! ¡Nosotros somos Mar de Fondo! Ver que enfría mis manos mientras sigue el dolor, provocas mil naufragios esperando en la playa, seguiré sin razón. Eres tú quien agarra para volver. Soy nada.
Gracias. Tras la disolución de Extremoduro, os dous principais protagonistas da banda tomaron camiños separados. E o seu guitarrista Wojo presenta agora o adianto do que será o seu disco en solitario. Unha canción interpretada en directo na que pode lerse moito entre liñas. Desfrutade de El último hombre libre. Os suizos Helvetii acaban de publicar un novo single do seu disco Atecnatos. Metal e folk con forza e melodía nunha unión musical que a banda leva a outro nivel cas súas interpretacións vocais. Desfrutade da espectacular Aidus.
O músico e compositor orensán Cocheville publicou fainada o seu novo disco Invincible, un gran traballo de rock, sinfónico e progresivo que publicou nunha edición limitada en vinilo. Nós, sen embargo, quedamos cun videoclip do seu anterior disco, a magnífica En Buena Onda. Se o queredes coñecer mellor, no canle de YouTube podedes ver unha entrevista moi persoal que lle fixemos co gallo da publicación de Invencible.
Os vigueses Cherokee son unha incansable banda de heavy metal que pasea as súas cancións por todo o estado sempre que pode. O directo, lóxicamente, o seu elemento, pero tampouco deixan de gravar e compoñer novas cancións, como a poderosa Quimera. Recordade que na nosa canle de YouTube podedes encontrar este programa cos enlaces a cada videoclip e os sitios das bandas.
Ademais de moito máis contido. Vémonos e que non nos falte a música.